Facéndose eco das queixas tanto de veciños particulares como de asociacións e protectoras animais, o PSOE de Rianxo demanda ao Executivo que aclare as condicións en que se presta o servizo de recollida e control de animais. Os socialistas exixen o cumprimento da Lei de Benestar Animal e a aplicación estricta dos protocolos de control. O debate ten que ser se estamos cumprindo realmente esa Lei de Benestar Animal e se estamos facendo ben os protocolos de recollida de animais accidentados ou abandonados. Ese debe ser o debate e iso que se lle plantexou. Isto non é unha crispación política, nin un ataque político ao Partido Socialista. Este é un ataque á liberdade de expresión dos veciños e veciñas a que nós lle poñemos voz. E esa debe ser a cuestión que temos que plantexar. E isto pasa porque o Concello non atende as súas demandas, non atende as súas chamadas e temos esa dúda de se está facendo ben ou non ese protocolo e se está cumplindo ou non a Lei de Benestar Animal. Dende o PSOE demandan tamén información sobre a existencia dun concerto con clínicas veterinarias, como acontece noutros concellos, para facilitar o labor das entidades voluntarias que traballan neste eido. Debemos saber se hai un concerto con algunha clínica veterinaria. Debemos saber si se están recibiendo esas chamadas y cómo se está actuando con respecto aos animais abandonados, si hai un registro de colonias felinas, si hai un registro de voluntariado. Es decir, todas esas cuestións que afectan a este servicio, eu creo que teñen que ser conocidas por esta xente que ademais que tenga a intención de poder axudar. E o están facendo en outros concellos, porque aquí a nivel administrativo, porque este goberno de Julián Bustelo pues non o está facendo.